Estimadísimos, e hoxe vamos a falar de como comer para non ter fome. Lo primeiro é que o prato que nos sirvamos tiene que ser apelativo en cuantidad, en cores, en formato. Va a ser unha ayuda importante. O cerebro está predisposto ante unha cuantidad maior a ter sensación de menos fome. O segundo é a consistencia dos alimentos do prato. Se for moito mol, tipo purés e demás, nós non vamos al mastigar ter sensación de que estamos comiendo. Se fose unha carne, un peixe, salada sobre todo, va a ser moito importante porque nós mastigando e sobre todo mastigando máis veces cada cosa que nos levamos a boca, vamos a ter menos fome. Por outra parte, la composición é moito importante, principalmente proteínas, carne, peixe, ovo, tofu, seitao, similares e vegetais no pasado para que sea máis denso mastigar. Y evitar en lo posible los hidratos de carbono, porque los hidratos de carbono van a hacer que dispare a nosa insulina, faça hipoglicemia e máis fome outra vez. Teña estas reglas, disfrute comiendo e un fantástico fin de semana.